Bueno, xa me botabas de menos ou que? Bueno, pois esta é a maravilla de Fiat Ducato, camperizada por Nomade Nation e da marca Bang Bang Go. Trato estupendo, en atención de recibirte, de chamarte, de coordinar horas. Maravilla Bang Bang Go. E tédelo por toda España. Ou creo. Pero bueno, é igual. Vamos co coche que interesa. Por diante xa vos lo enseñamos, prácticamente é como unha Ducato normal, sin prácticamente, normal, e vamos a facer como os chinos, vámonos a descalzar. Aquí, amplitud la que hai. Tedes cociña, fregadeiro, sitios para guardar, moitos sitios para guardar, tedes aquí debaixo, dos sofás incluso, máis sitios para guardar, tedes aquí nevera, e tedes aquí o cuarto de baño, o imprescindible, o váter, e tedes aquí a ducha. Non ten lavamans, non, porque aquí hai que priorizar, entonces fixeron pois o lavaplatos. Aquí arriba, pois, bueno, non me acordado de recoller isto, tedes aquí unha pantalla de cine e un proyector aí, para poder ver pois calquer cousa por internet que te apetezca, porque ao fin e ao cabo isto vai con internet. En outra ocasión enseñámosvos unha máis grande. Verdad, Mango? ¡Hala! Está el ojo, ¿eh? Veña, pasa, pasa.